Gran emoción en Miñortos en Porto do Son no campeonato de chave. Sobre 20 parellas están participando hoxe aquí no primeiro xogo da chave en Miñor. Xóganse con 3 pesos e a 14 metros e hai que pegarlle a chave. Chave posta. O que queira algo a súa vida que escape. Cuidado cos coches. 3. Oh. Bueno, para ser a primeira. Dende cando sodes parella de xogo? Pero vamos fai 5 anos, por aí, 4 ou 5 anos, sí. Xoga mellor dos dous. Ele é o número 1. Está de moitos trofeos. 300 e daí para arriba trofeos. É a túa técnica para gañar. Darlle seguido. Máxima concentración nestes momentos antes de tirar a chave. Que tal o fixeches? Ben. Bárbaro. Aí vai o compañeiro. Sorte, E a competencia, como a ves? Boa. Aí está, bueno, nin tan mal, non? E no trofeo Hora Galega temos xogando para nós o máis novo da competición e tamén o máis vello, non? Mais vello, sí, señor, vou senio. Vou para 78. E xogando a chave, Desde neno. hai que concentrarse. E agora que hai que facer? Ten que tirar os 2 pesos. Aí temos a Luís enfocando e... Hola! Como se nota, a experiencia. A concentración é importante. Concentración moi importante en isto, sí. Que a xente é moi Está ben, valiente. está ben. Aí vai. Buena. Oh, moi bo tiro. Temos gañadores. Temos gañadores. Luisito e Luis, padre e hijo. Opa! Bien. Luisito e Luís, un